O Superdepore é a memoria máis feliz do deportivismo. Riazor gozou como nunca dun equipo que namorou e cambiou a historia. Liaño, Jukic, Claudio, Aldana, Mauro, Fran, Arsenio, todos eles construíron unha máquina ilusionante de xogar. O Superdepor converteu a vitoria nun hábito. Madrid e Barça acostumbráronse a dobrar o xeonllo na Coruña. Ese fútbol colleu corpo nun dianteiro pequeno e rebuldeiro, de pés diminutos e unha calidade sorprendente. Cada actuación agochaba un regalo para a afección. Goles, caneos, remates e Bebeto subiu os altares. Non ten que facer nada, Dios, Bebeto, Dios. O Superdepor namorouse do seu finalizador. O domingo a Televisión de Galicia será a testemunha de como o bello corazón de Riazor volve a ter o ritmo acompasado dun berro antergo. Volve o Superdepor.